Unha explosión de cores e diversión invadiu as rúas de Noia esta fin de semana, cando finalmente se celebrou o tradicional desfile de Entroido París-Dakar. Este concurso, no que se deron cita aos máis orixinais e variados disfraces, pechou o Entroido noiés, cunha gran afluencia non só de concursantes, senón tamén de espectadores. Aínda que non foi doado dado o alto nivel dos disfraces participantes, o xurado distinguiu finalmente Estrelas da Noite como gañadora na categoría de grupos, seguida de Ciclón, irá cunha viaxe polo lonxano Oriente, de Boda en París e Luces de Tomiño. No que respecta ás comparsas, houbo distincións para o feitizo dos Armatroulas, a tribu, Tempos de Guerra e os payasos manicómicos. Ratatouille, os ratos larpeiros e un picnic sensacional resultaron primeiro e segundo clasificados por parellas, mentres que na categoría individual gañou Dino sobre rodas, seguido dun monstro mariño. Por último, o xurado outorgou o premio Simpatía ao Secreto de Vitoria e dedicou 5 mencións especiais a visitantes na rúa, Yo fui a EGB, os xigantes venecianos de Liñao, Imos á praia anos 20 e Galiciador.